Buenas, bienvenidos a un nuevo espacio de Foro Hermes. Nos acompaña en su casa, como pueden ver, Xavier Pérez Iglesias, portavoz del Bloque Nacionalista Gallego. ¿Qué tal, Xavier? Muy bien. Hace una semana hablábamos del confinamiento que estamos llevando todos los vigueses. ¿Cómo lo sigues llevando? Bueno, confinado bueno, pues sufrindo obviamente pois as limitacións, ¿no? Que están sufrindo pois moitísimas vigueses e moitísimos vigueses, mas son limitacións e son, digamos, situacións incómodas que teñen unha finalidade moi importante que é, dende logo, reforzar a prevención colectiva e, dende logo, estarmos en mellores condicións para enfrentar o coronavirus. Entón, pois, por moi incómodo que sexa, é o que temos que facer e eu o fago con moi bo gusto. Estos días mandabas una serie de notas quejándote de lo que estaba haciendo la Xunta de Galicia, sobre todo en la residencia Domus Vigo, en ese aspecto. Por fin parece que ya se han empezado a tomar alguna medida que otra, pero parece que la delegada de la Xunta no ha sido lo rápida que debería haber sido, ¿no crees, Corina Porro? Bueno, é claro que a Xunta de Galicia chegou tarde, intervén tarde en Domus Vi Barreiro, e dicimos que intervén tarde e o dicimos con enorme pesar. Eu gostaría de poder dicir outra cuestión, pero certo é que a intervención desta residencia de maiores foi solicitada polo BNG de maneira directa a delegada da Xunta de Galicia en Vigo, a Corina Porro, xa a semana pasada, sin obtermos resposta a este respeito, e agora se decreta, ¿no?, esa intervención cando xa levamos, infelizmente e de maneira desgraciada, 4 falecementos e onde hoxe o coronavirus xa atinxe, ¿no?, xa afectou a metade das persoas maiores que son usuarias deste centro e, ademais, cando se está registrando un incremento pois moi preocupante no número de contagios no persoal que ten que atendelas, non? Entón, o razoável sería ter unha intervención pois máis áxil, mas en todo caso, o que sí que dicimos dende o BNG é que, ainda que se chegou tarde a Barreiro, a Xunta de Galicia está en condicións e ten a posibilidade de non chegar tarde ao resto das residencias e centros de maiores da nosa cidade, e por iso que urximos é que se actúe, que se tomen medidas, a que se atendan as demandas das familias das usuarias e dos usuarios, que se atendan as demandas do persoal e, dende logo, que se poñan todos os medios necesarios para asegurar a mellor protección e a garantía da saúde dun colectivo de risco, dun colectivo tan sensível como son as nosas persoas maiores. Hoy el presidente de la Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, decía que el pico en Galicia aún no había llegado, o sea que debemos estar alerta porque el pico parece que Madrid ya y Cataluña sí lo están estabilizando, pero nosotros no. Se habla de que en Coruña se van a coger 2 hospitales más de referencia, incluso pero que aquí no haría falta de momento, o sea, ni el Mensueiro va a hacer falta en ese aspecto, pero el personal sanitario puede estar tranquilo de que va a tener y no va a pasar como en Madrid, tener todo a su disposición, porque yo creo que necesitamos que esta gente esté y no le falte de nada, ni una sola mascarilla, ni un solo guante, nada. Necesitamos darles no solo el 100%, sino el 200%. ¿Vosotros qué información tenéis en ese caso? Sí, dúas consideracións en relación ao primeiro que ti apuntabas. O feito de que a curva en Galiza se vaya con certo retraso en relación á curva no conxunto do Estado e seguramente as zonas de maior afección, pois para nós é unha vantaxe no sentido operativo, non? Nos permite, temos máis tempo para poder actuar e, dende logo, a nós nos gustaría como BNG que o goberno galego de Alberto Núñez Feixóo se aproveitase para ben desa marxe de tempo de que efectivamente ainda non estamos enfrentando o pico para estarmos en mellores condicións para robustecer o noso sistema sanitario para, por lo tanto, termos todos os medios necesarios para enfrentar esta crise sanitaria, non? O que sabemos a día de hoxe é que non estamos nesas condicións, non? Hoxe no Hospital Álvaro Cunqueiro sigue habendo personal sanitario ou que se lle denega un EPI, ¿no?, un equipo de protección, se denega o uso de mascarillas, etc., entre outras cuestións, e fundamentalmente porque non hai, ¿no? Porque non hai ese material, non hai suficientes unidades, e, por lo tanto, pues, estamos aí nunha situación complexa. E o fío do que apuntaba antes en relación ás residencias de maiores, precisamente porque en Galiza o impacto do coronavirus vai moi por detrás en tempo do que está influindo noutras áreas do Estado, o razoável é que nunha poboación tan avellentada como é a galega, unha administración responsável tivese posto en riba da mesa plans de contingencia, ¿no?, que permitisen que unhas instalacións con as dependencias tan sensíveis, tan críticas diante dunha emerxencia sanitaria como son as residencias de maiores, pois estiveran en mellores condicións. É evidente que ese traballo non se fixo e que non se aproveitou, ¿no?, ese tempo, esa vantaxe de tempo, esa marxe adicional que nós temos, pois para estarmos en mellores condicións, mas dicimos, ainda non é tarde, ainda se pode facer o que hai que facer, pero para eso hai que ter determinación e para eso a Xunta de Galicia ten que exercer
as súas plenas competencias. Non pode estar agardando, como hoxe lle apelaba a nosa portavoz nacional Ana Pontón, o presidente da Xunta, non podemos estar esperando instruccións de Madrid. Hai que actuar, hai que poñer os medios e, dende logo, hai que fortalecer singularmente o noso sistema sanitario. El problema es que los medios ahora los controla el gobierno central y entonces las comunidades han quedado en este momento ya un poco desprovistas de este tema. Ahora lo que habría que intentar es que ese pico nos afecte lo menos posible. Quizás no se cerró a tiempo la comunidad gallega, deberíamos haber sido cerrada a tiempo y no dejar venir toda esa gente que vino cuando fue este puente que pasó, y entonces ese es uno de los grandes problemas que vamos a tener que luchar ahora. O BNG advertimos, dende o principio, que a solución non iba a vir de unha maior centralización administrativa. E que o feito é que, efectivamente, que con base no decreto de estado de alarma, o goberno español se reservase para sí, prácticamente de maneira total, ¿no?, a capacidade de centralizar as compras, etc., vemos que non tivo o resultado esperado, ¿no?, que, desde logo, non estamos en mellores condicións e, ao final, o propio goberno español tivo que enmendarse e dicir agora que as comunidades de autónomas e que outras administracións pues, teñen a capacidade para poder efectivizar esas compras. Bueno, pois se cadrá e tamén para, bueno, en todo caso, para reflexionar sobre que non sempre, centralizando, non sempre afastando os centros de decisión sobre a realidade concreta, pois as cousas funcionan mellor. Y sobre o que es un gobierno incompetente, Xavier. Quizás sea el problema es que este gobierno son unos incompetentes. Un gobierno que permitió una manifestación el 8 de marzo, un gobierno que no avisó cuando la Policía Nacional, en una rueda de prensa, el jefe de policía dice, nosotros llevamos 3 meses provisionándonos y ellos no. ¿Por qué se dejó ir a Italia cuando había partidos de fútbol y se les dejaba ir y no se tomaba la temperatura como se hacía en los aeropuertos italianos, y aún así que Italia tampoco gestionó bien en la crisis? Realmente no se compró ni el material adecuado. Se vuelve a demostrar que Pedro Sánchez no está preparado para ser presidente del gobierno, y cuando pase esta crisis merecemos unas elecciones libres y que votemos, y que este gobierno no puede seguir ni un minuto más. Igual que en Galicia tendremos nuestras elecciones o que coincidan con esas, pero no puede estar. Pedro Sánchez ha provocado la muerte de muchísima gente por no estar a tiempo. Su familia y sus ministros han ido a una manifestación, Xavier. Bueno, eu, sinceramente, creo que se hai algo que hoxe xa ninguén discute, que efectivamente fallou a previsión. Pero, da mesma maneira que dende o BNG dicimos que efectivamente o goberno do Estado non estivo acertado na previsión deste escenario, tamén hai que recoñecer unha cuestión. As competencias en materia sanitaria até o decreto do estado de alarma non estaban centralizadas no goberno español que preside Pedro Sánchez, sino que eran titularidade das diferentes comunidades autónomas, e o que vemos é que as comunidades autónomas, en xeral, tampouco estiveron á altura desa previsión. O caso galego é evidente, mas tamén un caso especialmente grave, como é Madrid, que hoxe é o principal foco de contagio a nivel de todo o Estado, pois, dende logo, tampouco. E non é un goberno que este presidido pola mesma forza que preside o goberno español. Pero, en cambio, Andalucía sí. Hubo unha falla de previsión. Andalucía sí, Andalucía tiene camas suficientes, está preparada, y Madrid quizás porque ha habido un desbordamiento por la manifestación. Esa manifestación que hay que recordar que la vicepresidenta del gobierno, que es muy fácil la clínica Ruber ahora, a la clínica privada, igual que fue el señor Pablo Iglesias, que tiran contra lo privado, pero cuando van, no van a lo público. Hay que recordar que en este país un dictador que tuvimos, por desgracia, durante 40 años, murió en una cama de un hospital público. Pero Pablo Iglesias va a la clínica Ruber. Deja mucho que desear el señor de Unidos Podemos. Bueno, eu son usuario da sanidade pública e, por lo tanto, ese debate esa contradicción, dende logo, non a teño. En todo caso, sí que hai unha cuestión importante tamén por situar os debates nos seus xustos termos. É evidente que hai tamén unha campaña, bueno, de certa intoxicación, eu quero dicirlo tamén con todas as letras, donde sitúa o foco, ¿no?, a causa como desencadenante unha manifestación que, dende logo, eu non teño elementos hoxe para avaliar se se podía celebrar ou non, se había que ter anticipadas as decisións. Bueno, hoxe, coa información que temos hoxe e coa evolución que sabemos hoxe, se cadra podemos concluir que sí, pero hai que dicir unha cuestión. Hai máis usuarios e usuarias, hai maior concentración de persoas facendo uso das diferentes liñas do metro de Madrid durante unha xornada que na mobilización do 8 de marzo. E, dende logo, ese mesmo día tamén se celebraron outros eventos, por exemplo, un grande mitin, ¿no?, de Vox en Vistalegre. Entón, bueno, que el gobierno autorizó. Que el gobierno autorizó. Porque bueno, y que esa fuerza política organizó, ¿no? Pero que lo pidió. Pero antes le dijo al gobierno, ¿puedo hacer esto? Y le dijeron, sí.
Esa é a Sí, diferencia. no, bueno, non te dicen que sí, o dereito a concentración e manifestación é un dereito Pero se constitucional que hubiera non un necesita ser problema, autorizado. sabía... Sí, no, ben, pero eu tamén insisto en que nestas cuestións facermos análises retrospectivas pois pode ser relativamente doado. Eu o que sí que digo é que, dende logo, unha manifestación por masiva que for non explica que Madrid sexa o principal foco de contagio. Mais, retomando co que estábamos abordando antes, o Bloque pedimos dende un primeiro momento que se fechasen os principais focos, non só Madrid, senón tamén Cataluña, La Rioja, determinados ámbitos de Euskadi, etcétera, pero non por unha cuestión de fobia, nin No, de no. desexarlle ningún mal, todo o contrario, sino para conter a propagación do virus. Porque é certo que o virus non entende de fronteiras, pero sí entende de propagación. E, desde logo, do que non entende o virus é de determinadas teimas centralistas e españolistas que pensan que porque Madrid é Madrid non se pode fechar. Mira ata onde a nosa posición non era unha posición, digamos, hostil, ni moito menos, nin de fobia, senón pensando en poñer por diante de todo a saúde pública, que nos, para além de pedirmos que se fechasen os principais focos, tamén pedimos que se blindase Galiza. O sea, pedimos aplicar no noso propio país o confinamento que estábamos pedindo a outros, porque probablemente de se ter adoptado esa medida no seu momento non se tería extendido o virus nin coa velocidade coa que se fixo, nin con esta extensión, ¿no?, territorial coa que estamos vendo, e, polo tanto, estaríamos gestionando un problema, unha crise sanitaria ou unha emergencia sanitaria algo máis manexável, e, de logo, non estaríamos comprometendo, poñendo ao límite a capacidade do noso sistema sanitario en todos os territorios. Claro, non se tería que estar agora plantexando en Madrid a necesidade de trasladar pacientes a outras comunidades autónomas se nese momento se tomaran as decisións correctas. O que el presidente de la Junta cedió una serie de respiradores para que tuviese Madrid. O sea, hemos sido una comunidad en eso ejemplar, en que se ha cedido. El Cunqueiro, hoy el presidente de la Junta Bueno, decía... se cederon 11 respiradores para logo dicir que se estaban intentando comprar eses mesmos respiradores para dotar ao Hospital de Ourense que estaba sin eles, ¿no? Bueno, eu creo que esa operación, máis que de solidaridade, era pura e dura propaganda dun presidente da Xunta que non deixou de estar en campaña en ningún momento. A dúbida agora é se está en campaña para as galegas ou en campaña presidencial, pensando xa en volver a aterrizar en Madrid. Él esta mañana, el presidente de la Junta, decía claramente de que el Cunqueiro estaba preparado para esto. Esperemos que sí, porque lo que hay que, no solo se está jugando la vida de los pacientes, sino del personal sanitario. El personal sanitario no podemos poner en riesgo su vida jamás. O sea, tenemos que darle el material adecuado que necesiten para esto. Entonces, y él dice que está todo preparado. Bueno, eu gostaría de poder confiar e de confiar na palabra do presidente da Xunta. O problema é que, digamos, o discurso do goberno galego pois tende a dar voltas, ¿no? Porque é certo que, por un lado, dice o Hospital Álvaro Cunqueiro está en condicións, non vai haber ningún problema, e ao renglón seguido engade non descartamos ter que instalar un hospital de campaña no IFEBI. Bueno, é unha mensaxe algo contradictoria. E, en segundo lugar, algo que para nós tamén é importante e que denunciamos de maneira pública. É moi difícil confiar na acción dun goberno que dice que está priorizando a saúde pública, que dice que se está esforzando por dotar ao persoal sanitario de todos os medios necesarios, cando a única decisión que lle coñecemos foi que cando houve unha profesional sanitaria, ¿no?, unha doutora, que era xefa de servizo de cirurxía estética no Hospital Álvaro Cunqueiro, cando tivo o atrevemento de verbalizar en voz alta que se lle estaban denegando mascarillas, que mesmo era reprendida por facer uso da máscara, que non se estaban distribuindo os materiais necesarios para asegurar a debida protección tanto do personal sanitario como dos pacientes. E as pacientes, a decisión do goberno galego, do Sergas, dirixido polo Partido Popular, foi cesala, foi destituíla, ¿no? É difícil, dende logo, eu creo que envía un moi mal sinal, e a represión, en lugar de autocrítica e en lugar de escoitar as profesionais, porque, mira, aquí non basta con aplaudir, nin con discursos lacrimóxenos, nin con dicir que todo o mundo lle recoñecemos ao personal sanitario a súa labor. Da mellor maneira na que se recoñece a labor do personal sanitario é dotándolle de todos os medios e, sobre todo, escoitando o que teñen que dicir. Son eles que nos están xogando literalmente a súa saúde, a das súas familias, ¿no?, atendendo a súa labor para cuidar e axudar a outros. E, desde logo, bueno, que cando unha doutora con un currículum irreprochável simplemente verbaliza que os xestores do Sergas non están entendendo a dimensión desta emerxencia sanitaria e non se está asegurando todos os materiais necesarios, pois é evidente que non. Hoxe no Hospital Álvaro Cunqueiro hai profesionais sanitarios os que se está denegando o uso de máscara. Isto é así.
decir, nos temos esa información. E, logo, nos parece unha situación... Si eso es así, Xavier, si eso es así, yo te pregunto, desde el BNG, ya no a nivel local tú, sino a nivel de tu partido, a nivel autonómico, ¿pensáis en denunciar, igual que ya ha habido un colectivo que ha denunciado tanto al ministro, hoy se ha denunciado al ministro de Sanidad, pero también a Simón, hay 2 denuncias contra estas 2 personas? Si eso llegase a pasar, ¿tenéis pensado poder poner una querella o no? Sabes que pasa? Que o coronavirus non o vimos frear nos xulgados, non? O coronavirus, enfrentar esta emerxencia sanitaria sin precedentes, efectivamente intentar parar a curva de contagios, reducir ao mínimo os riscos de saúde para a poboación, o que requiere de decisións políticas e de decisións por parte da administración agora. E nós o que instamos a Xunta de Galiza é a que exerza as súas competencias, a que escoite as propostas que de maneira leal e con un carácter evidentemente constructivo lle está facendo o BNG e que lle están facendo outras forzas políticas e outros colectivos e organizacións sociais. Pero o importante é actuar e hai que actuar agora. É inexplicável que, por exemplo, vivimos nesta área sanitaria, ¿no? Que frente a un modelo de xestión dunha crise sanitaria que é pura e dura propaganda, ¿no? Con esa fotografía da delegada da Xunta de Galiza simulando que estaba axudando no traslado de material que non dá chegado a donde ten que chegar. Pois, en vez de eso, o que hai que facer é xestionar, tomar decisións, e, de logo, tamén procurar a colaboración con outras administracións, ¿no? Mira, ¿dónde están las mascarillas que hay de Inditex, por ejemplo? Las mascarillas que ha dado Inditex. Hoy dábamos una noticia de que el Colegio Hogar de la Fundación Abanca ha dado también mascarillas. O sea, ¿dónde está ese material? Sí. ¿Dónde está? Pois nos non o sabemos. O que sí que podemos dicir é que, por exemplo, o Concello de Vigo que mantén algúns servizos por o seu carácter esencial abertos e que son servizos de carácter social. Falamos de Cedro, falamos do albergue municipal, falamos do albergue aberto habilitado no Berbés, falamos do persoal que participa, mesmo do persoal que traballa no servizo de axuda no fogar. Ese personal non ten recibido unha soa unidade dese material que tanto se cacarexa, ¿no? E hai unha cuestión que para nós non podemos perder de vista. Hoxe, Vigo e a súa área sanitaria somos o principal foco de coronavirus en Galiza. E iso exixe que a Xunta de Galiza se deixe da propaganda, se deixe de discutir ou de rebatir notas de prensa de outras administracións e que colabore con todas. Porque hai unha cuestión que afirmou estes días o alcalde da cidade, e, onde logo, son coñecidas as discrepancias do BNG co goberno municipal de Vigo en moitos aspectos. Pero, onde logo, a nos parece estarrecedor e moi preocupante o que dixo o alcalde da cidade a respecto de que en todo o que levamos de crise, ningún responsable da Xunta de Galiza se puxo en contacto con él nin co seu goberno. Eso es un fallo de Corina Porro. Corina Porro, que está en el bando avanzado, debería ser la que se pusiese de acuerdo con él, no el presidente de la Junta, que, como dijo él, ya habla con la FEGAM, pero sí Corina Porro debería hablar con él. Si Corina Porro no quiere hablar con él. Quen fora, dende logo, ou a delegada da Xunta, a delegada territorial da Xunta, que ademais, efectivamente, parece ser que fai parte do posto de mando avanzado da Xunta a nivel provincial, ou calquer outro responsable. O que non pode ser é que o servizo, que na principal cidade deste país, na cidade que é capital desta área sanitaria, e que onde se está registrado o principal foco de contagio, a Xunta de Galiza non se sabe por que razón, e non quero, e dende logo casi prefiro non indagar, non lanzar hipóteses sobre cal poden ser os motivos, porque non serían moi edificantes, non teña a máis mínima coordinación ou a máis mínima comunicación coa administración municipal co Concello de Vigo. Eso non ten explicación de ningún tipo, e non o dicimos con independencia de quen ocupa esas administracións. Se fora ao revés, estaríamos dicindo o mesmo. Se fora quen goberna o Partido Popular, quen goberna o Concello de Vigo, e ves un goberno na Xunta do Partido Socialista ou de outras forzas, estaríamos dicindo exactamente eso. Non ten xustificación. A nivel industria, Vigo, bueno, va a estar para no sabemos cuándo vamos a poder reincorporarnos a trabajar. Entonces, Vigo va a quedar bastante. Tenemos Citroën parada, tenemos los astilleros parados. Como los ERTEs están uno tras otro. Tras un mes más los autónomos que estamos ya con el agua al cuello, ya no, sino en la nariz, realmente el problema va a venir también después. O sea, o se hace un plan donde la Xunta y el Concello se puedan implicar y ayudar no solo a las grandes empresas, como las que hemos nombrado, sino al pequeño autónomo. Y el alcalde no está por ayudar al pequeño autónomo, porque el alcalde, yo por lo que ya me toca a mí, como medio de comunicación, a nosotros nunca nos da nada. Entonces va a favorecer a sus amigos, como hace siempre. O sea, pero entonces, si no van a ser, ¿qué va a pasar?
Que pode pasar con as pequeñas empresas? Bueno, tres cousas. En primeiro lugar, que estamos no medio dunha crise sanitaria que é literalmente debido ao morte. No sentido, o BNG defendimos desde o primeiro momento que había que parar, que había que paralizar toda a actividade que non fora esencial. O goberno español, lamentablemente, tomou a decisión, na nosa opinión, algo tarde, mellor agora que nunca, tamén é verdad, mas nós xa lle fomos reclamando dende o inicio. Non ten ningún sentido, porque estamos comprometendo a saúde das traballadoras e dos traballadores, pero algo moi importante, estamos comprometendo tamén a eficacia do confinamento, con unha medida moi dura. Porque aquí do que se está falando é de que ou contemos o número de contagios para evitar que colapse o sistema sanitario, ou nos imos ver envoltos nunha situación crítica, onde o número de falecementos se pode disparar. Entón, eu creo que esa primeira consideración a respecto tamén de que calquera decisión, incluídas aquelas que teñen efectos e consecuencias económicas, teñen que responder en primeiro lugar ao obxectivo fundamental de salvaguardar a saúde pública e de salvar vidas. E logo haberá que xestionar ese escenario. Bueno, nos dende o escenario socioeconómico, o escenario productivo, nos dende o BNG xa levamos dende o inicio formulando tamén algunhas propostas en todos os niveis. A nos preocupa, en primeiro lugar, o nivel de desprotección no que se están vendo moitas traballadoras e moitos traballadores. Vemos como as fórmulas polas que apostou o goberno do Estado non parecen ser as formas máis, digamos, máis eficaces para evitar que esta crise apaguemos, ¿no?, novamente as clases traballadoras e populares, ¿no? A apostar polo modelo de ERTES, bueno, non xa advertimos, vai ter uns efectos moi complexos, ¿no?, e moi difíciles tamén en termos de destrucción de emprego, e se non xa se verá. E logo tamén estas medidas algo improvisadas, algo precipitadas, algo incompletas, como as que se adoptaron nos últimos consellos de ministros, pues tampouco dan demasiada tranquilidade. Non se permiso retribuible, reintegrable, etc. Non só que dicimos que hai que asegurar a protección do dereito á saúde dos traballadores e das traballadoras a través de fórmulas como as que se adoptaron noutros países tamén de Europa. Iso non se pode permitir efectivamente que se despida, pero tamén hai que asegurar efectivamente a posibilidade de que os traballadores e traballadoras poden continuar vivindo, subsistindo, sin acudir ao seu posto de traballo. Bueno, pues a través dun permiso retribuído, a través de algún réxime de subsidios, etc. E en terceiro, esas propostas tamén as estamos trasladando a nivel municipal. Unha das primeiras cuestións que nos dende o BNG estamos trasladando prácticamente a diario propostas ao Comité de Seguimento Municipal, e unha das cuestións que xa trasladamos foi que había que efectivamente comezar a estudar o despregamento dun plan de choque que apoie o tecido comercial e productivo da nosa cidade, que sabemos que vai enfrentar un golpe moi difícil. Nos tamén dicimos que se cadra xa tamén vai sendo o momento de considerar se é necesario acometer modificacións orzamentarias sobre os orzamentos municipais, porque esta crise cambiou no todo, cambiou o escenario, cambiou o contexto, cambiou o momento, e, por lo tanto, entendemos que os orzamentos municipais deben volver a repriorizar, ¿no?, volver a considerar as prioridades que estaban nel recollidas, porque se cadra agora hai que facer un maior esforzo en política social, hai que facer un ainda maior esforzo en materia do Plan Municipal de Emprego, e hai que despregar efectivamente unha liña de axudas e de incentivos importantes para, digamos, apuntalar o noso sector comercial, o pequeno e mediano comercio, a pequena e mediana empresa, e, dende logo, tamén ver de que maneira, co concurso, obviamente, de outras administracións, aseguramos o futuro doutros sectores que son estratégicos. Tamén dicimos unha cousa: esta crise se cadra, o que nos fai entender tamén é a importancia de que os sectores económicos estratégicos, de que as actividades productivas que son esenciais teñen que ter participación pública. Hai que apuntalalas dende o público con intervención pública directa, como defendimos dende hai moito tempo en relación ao sector naval, pero tamén con outras actividades, precisamente para que un escenario como este non volatilice, non faga desaparecer a nosa base productiva, porque tanto como facer desaparecer as nosas posibilidades de crear riqueza e de, por tanto, tamén ter medios para subsistirmos e para vivir con dignidade. Lo que decía la ministra el otro día era que hacen un decreto que se publica a las 12 menos cuarto de la noche, deprisa y corriendo, una improvisación. Esta señora, yo creo que es una improvisación. Esta señora no está preparada, igual que todo el gobierno, que es un desastre. Lo hemos visto, que esta fusión que se llegó a hacer, lo que ha conseguido es que no estén a la altura de lo que merece este país. La verdad, España no merece un gobierno así, pero claro, ella dice, no se va a poder despedir. Eso no es cierto. Tú lo sabes mejor que yo. La gente va a poder seguir siendo despedida. A día de hoy, sí, una persona puede seguir siendo despedida. Bueno, porque é certo que as diferentes reformas laborais e, dende logo, a política laboral que no seu momento impuxo o Partido Popular dentro do goberno do Estado fixo que no Estado español o despido sexa libre, ¿no?, excepto uns pequenísimos supostos de nulidade, ¿no?, que son moi pequenos e que son de moi difícil aplicación. Calquer empresario te pode despedir sin maior motivo, só ten que alegar con independencia de que sexa verdade ou non,
é dicir, que non hai unha relación causal entre a decisión do despido e o despedimento, e a diferenza é, bueno, canto custa. Bueno, é certo que calquera medida que faga máis caro o despedimento pode, efectivamente, dificultalo, pero sí que tamén é verdade que nos entendemos que a política se ten que despegar tamén con certa honestidade e que non se poden proxectar ideas que son falsas, é evidente. Non se prohibiu o despedimento durante este período, nin tampouco se, o despedimento por causas obxectivas, nin tampouco se prohibiu que se poida despedir a alguén por estar en situación de baixa, porque non vai ser un despedimento nulo, vai ser un despedimento improcedente, non? Deixa de, bueno, vai ter unha indemnización maior, pero se te vai poder despedir, porque además hai Se xurisprudencia paga que 33 así o avala días en base á legalidade española. Correcto, ¿no? Entón, pero sí que nos parece efectivamente preocupante, non se pode, para alén a veces da falta de alcance de algunhas decisións ou da demora na toma de decisións, sabendo da dificultade enorme que ten xestionar unha crise sen precedentes, nunha situación onde non hai antecedentes que nos sirvan, sabendo deso e recoñecendo a todas as administracións e tamén o goberno español a dificultade diso, dende logo sí que entendemos que non se pode gobernar a golpe de titular, ¿no? E efectivamente hai que dicir a verdade a xente, non vamos a dificultar o despedimento, correcto, é unha cousa. Outra cousa é dicir que non se vai poder despedir porque sí se vai poder facer, lamentablemente, ¿no? Porque sí que hai instrumentos legais para impedir, ¿no? Para decretar a non mobilidade laboral e para efectivamente asegurar que non se faga pagar os custos dunha crise que ten orixe nunha situación de emerxencia sanitaria as traballadoras e os traballadores que levamos pagadas unhas cuantas crises xa. El alcalde todos los días nos da unos datos de las personas que incumplen el estado de alarma y que son denunciadas. La multa mínima son 600 euros. Yo lo que propondría es que esos 600 euros pues, se destinasen a política social. En este aspecto sería lo mejor que se podría hacer. Porque... Bueno, creo que o mellor sería non ter que efectivizar ningún tipo de sanción e iso significaría que todas as persoas asumen responsablemente o confinamento, que, como dicía ao inicio, é unha medida difícil, é unha medida que xenera problemas, é unha medida que é incómoda e que, dende logo, bueno, vai ser difícil tamén de xestionar a nivel social, pero que é imprescindível para poder enfrentar nas mellores condicións e, sobre todo, para asegurar que o noso sistema sanitario non colapsa, ¿no? Entón, nese sentido, a mellor medida sería, o mellor escenario sería non ter que multar a ninguén, e nese sentido, eu creo que tamén hai que dizer que o número de sancións é absolutamente marginal, é residual, que o grosso das viguesas e os vigueses están tendo un comportamento exemplar, e que creo que é digno tamén dicilo, e eu expreso con un enorme orgullo de cidade, mas tamén hai unha cuestión que para nós tamén merece algo de atención, e que esta situación de estado de alarma e que esta situación excepcional unha crise sanitaria non nos pode levar a relaxar tampouco determinadas garantías do punto de vista democrático e determinadas garantías do punto de vista dos dereitos civis. Felizmente, na nosa cidade ainda non temos ningún caso, ninguna situación das que se están a producir noutras partes do Estado e mesmo noutras partes de Galiza a respecto de intervencións por parte de corpos policiais ou por parte mesmo de efectivos do exército que, dende logo, non son admisíveis nun marco democrático. Entón, nós o que dicimos é que hai que asegurar o confinamento, que se para eso é necesario implementar medidas coercitivas como as sancións, se haberá que aplicalas tamén pues, como unha medida de presión, ¿no? Para facer efectivo ese confinamento, pero tamén advertimos unha cuestión bénica, estamos moi vigilantes de que ninguén interprete este estado de alarma. Parece que tenemos algún problema con la conexión de Xavier. Cosas que nos está pasando la tecnología. Xavier, te hemos perdido por un momento. ¿Xavier? Hola. ¿Xavier? Sí. Hola. Ahora. Sí, agora. Perdona que no, cosas Hola. De la tecnología te hemos perdido durante un momento. Nos comentabas de que ha habido en algunos casos, tanto en Galicia como en España, ha habido con las fuerzas de seguridad del Estado. ¿En Galicia ha habido algún problema con el ejército? Yo no tengo constancia de momento. No, de momento sabemos que son pequenos incidentes. Pero no, que yo sepa no ha habido ningún incidente, ¿no? Por parte de algúns axentes pues, que poden ser abusivas. Bueno, por parte concretamente das Forzas Armadas que están desplegadas en Galiza, pues non temos constancia. Nós o que dicimos é que vamos a estar moi vigilantes para efectivamente que ninguén interprete este estado de alarma, esta situación excepcional, como unha porta aberta a ningún tipo de tic autoritario. E dende logo, bueno,
xa o comentábamos nunha entrevista anterior, nos entendemos que todas as medidas para reforzar a seguridade son positivas, mas tamén haberá que graduar, ¿no?, a maneira na que se fan, ¿no? E observamos con algo de preocupación algunhas decisións que se están adoptando. En primeiro lugar, por exemplo, o feito de que as Forzas Armadas teñen que estar portando armas de grande calibre en vía pública, cando non hai, desde logo, ningún elemento objetivo que o xustifique, e logo, bueno, algunhas decisións por parte do Goberno do Estado, ¿no?, elevando, dándolle o carácter de autoridade, ¿no?, o grado de autoridade tamén a militares. Mesmo o Ministerio do Interior anunciaba que van comenzar a patrullar. Bueno, para eso hai efectivos de outros corpos policiais, non é a misión do Exército. Eu creo que aí o Goberno español non acerta e, dende logo, emite unha imaxe que eu creo que non é desexável. Yo en eso estoy contigo, Xavier, sobre todo en una cosa. Esto no es el Líbano, esto no es la guerra de los Balcanes, donde eran las funciones que se llevaba, donde eran comandos, y algunos que sabemos bien lo que es eso. Yo entiendo que hay gente como Abel Caballero que nunca vistió su uniforme, yo sí, entonces él es ignorante en ese tema, ya lo he dicho en otras entrevistas, siento decirlo, él fue ministro, pero es ignorante y no sabe lo que es eso. El ejército no está para estas cosas, el ejército no está para cuidar a su propia población, el ejército está para proteger a la población y no para sacar a la calle BMRs, y que en ese aspecto. Este señor, a lo mejor, como le gustan mucho los fuegos artificiales, fue el primero que dijo que en ese aspecto de necesidad. La policía local de Vigo es fantástica, la Policía Nacional de Vigo es fantástica y la Guardia Civil fantástica. Y entonces tenemos grandes cuerpos de seguridad del Estado que pueden hacer ese, y no necesitábamos eso, sobre todo llevar armas de ese calibre. O sea, es que yo creo que alguien que no, quizás gente que no ha portado armas, otros lo hemos portado, sabemos lo que es. Entonces, y que a la población eso lo único que le causa es ansiedad, a lo mejor, y miedo. Y no, el ejército no debe ni causar ansiedad, miedo. El ejército es amigo en ese aspecto. Aún así, yo quiero tocar el tema, por último, de los funcionarios. La policía local de Vigo ¿sabéis si tiene todos los suministros necesarios? Mascarillas, geles, ¿sabéis si en este momento dispone de todo esto? Bueno, con total detalle non, o que sí que sabemos é que o goberno municipal fixo un esforzo de aprovisionamento previo a declaración do estado de alarma e previa centralización das compras por parte do Ministerio de Sanidade para intentar adquirir algún material. Mesmo despois, durante ese interín, tamén nos temos constancia, ¿no?, de que se intentou tamén algunha adquisición. Bueno, parece ser, dende logo non temos información neste momento de que non se dispoña do material necesario, ¿no? En todo caso, sí que, retomando con algo que comentábamos, aquí se están facendo anuncios por parte da Xunta de Galicia de distribución de moitas unidades, de grande cantidade de material preventivo. Nos o que seguimos lamentando é que, infelizmente, e o dicimos con moito pesar, ese material ainda non está chegando nas cantidades suficientes aos sitios onde ten que chegar. E iso, pois, dende logo, as administracións responsáveis, tanto o Goberno do Estado como o Goberno da Xunta de Galicia, pois, teñen que poñer todos os medios coa maior axilidade porque son cuestións esenciais, ¿no? Hai que cuidar a quen nos cuida, non podemos ter, como dicíamos antes, a sanitarios os que se está denegando un material tan básico como é unha máscara, simplemente para protexerse e para poder seguir atendendo a outros pacientes. Xavier, ya hace tiempo que hemos hecho muchas entrevistas y hay una coletilla que yo siempre te digo, tanto a ti, te lo digo a Rubén y se lo he hecho más tiempo. La televisión de Galicia nos cuesta 100 millones de euros al año. 100 millones de euros. Son, en un periodo electoral, 400 millones de euros. Con ese dinero se compran muchas mascarillas, muchas batas, se crean muchos hospitales, se le puede pagar mejor a los médicos y no se hace propaganda. ¿Qué pasa? Que así no tendríamos canales de difusión. Otra manera es lo que hace Abel Caballero, comprando un canal y teniéndolo a su disposición, con sus subvenciones, a otro canal, ¿no? Que también es otra manera, ¿no? Pero yo creo que si se hubiese apostado más por la sanidad y menos por el espectáculo, mejor nos hubiese ido. Pero no en Galicia, en Cataluña, en Madrid, en Andalucía, en todas. Y cuando digo esto, lo hago extensivo a la televisión española, que la gente tiene que saber que el programa Operación Triunfo nos cuesta 14 millones de euros. 14 millones de euros. Es una auténtica desfachatez que en este país, que aún hay gente durmiendo en la calle, que cueste 14 millones de euros un programa de televisión. Que le cueste a una productora privada, me parece fantástico. Y que lo vendan y tal, pero a los contribuyentes no podemos pagar eso.
No podemos. Me parece algo vergonzoso. Bueno, sobre a necesidade de priorizar o gasto público, é evidente que hai moitas partidas das que, na nosa opinión, se poderían practicar recortes moi importantes, ¿no? A principiar pola Casa Real, pues tamén mesmo polo aprovisionamento de armamento e de naves e de aeronaves de combate, ¿no? Pero eso es necesario, eso es necesario. Sí, sí, no. Efectivamente, gracias aos Eurofighters haberá moita menos xente dormindo nas rúas, ¿no? Porque estamos en un mundo inseguro, estamos en un mundo inseguro, Xavier, y sabes que eso cualquier país lo tiene. Bueno, non todos fan o nivel de investimento e además coa falsificación contable coa que se fai no caso do goberno español en gasto militar. Poderíamos falar efectivamente do gasto que se inviste na Igrexa Católica, por exemplo, financiando os cregos, ¿no? Para que estén tamén atendendo nos hospitais. Bueno, eso lo hace el Concello de Vigo. Poderíamos falar tal. Home, no caso da TVG en concreto, dende logo tamén aproveitando para expresar o pleno apoio do BNG ao persoal da Compañía de Radio e Televisión Pública de Galicia, que leva moitas semanas exixindo a fin da manipulación e de que sexan e da censura, ¿no? Que se aplica por parte do Partido Popular nunha tele. Igual que en Televisión Española pasa. Lo mismo. Bueno, nos dicimos que os medios públicos terán que ser medios ao servizo público e, dende logo, ten que ser medios plurais, medios tamén donde prevaleza a objetividade informativa e non medios de propaganda como a TVG se ten convertido nos últimos anos. O a Televisión Española, ou a Televisión Catalana, TV3... Hai que dicir unha cuestión importante, a TVG cumple, na nosa opinión, unha función social moi importante, porque neste momento a única canle de televisión de carácter generalista que se emite no conxunto do territorio galego que se emite en lingua propia, ¿no? Ningunha outra. E esa foi a finalidade coa que foi constituída a Compañía de Radio e Televisión de Galicia. E nós sí que entendemos que ese investimento, e tamén por ser un elemento que pode ser dinamizador dunha industria moi potente para este país e donde temos enormes potenciais como a industria audiovisual, pois, desde logo, ese papel o xoga. Eu concordo, ¿no?, co que apuntabas. Hai moito onde recortarse. Agora non coincidimos nesta partida en concreto, pero vai outras moitas partidas, se dicía, a principiar pola Casa Real. Non só o gasto directo que genera, senón tamén os seus ingresos irregulares, ¿no?, como os que vimos estes días denunciados nos medios de comunicación. Xavier, quiero agradecerte que siempre que te llamamos y, bueno, sí, estaremos hasta el tiempo que está, tendremos que hacer las entrevistas así. Este canal, bueno, sabes que nosotros sí cesaremos las emisiones, pero bueno, nos pueden ver en nuestra página web, que es Hermes TV Vigo, y si no, en nuestro canal de YouTube, Hermes Televisión Vigo tamén. Gracias, Xavier. Non sempre agradecidos, moito obrigado pola oportunidade sempre, e, dende logo, os mellores desexos e unha mensaxe. Cuídense y cuiden muy todos seus. Exacto. Lo importante es la gente. Gracias, Xavier, y gracias a todos por vernos. Obrigado.